Hello! Hello! BBC! Home, por fin, xa tiña ganas de falar con vostedes. Unha televisión onde prima a calidade, a BBC, onde saben apreciar os formatos innovadores. A mellor televisión do mundo, amigo, BBC. Sí, mire, eu chamo porque teño algo para vostedes. Un programa de televisión. Ajá, atenda, porque é o formato máis original que poida imaginar. O nunca visto, amigo. Agárrese que hai curvas, aí vai. Un programa de sketches de humor. Que? Orixina... hello, BBC. Cortouse. Pois eu non volvo chamar que é conferencia. Chamo a galega. Total, tanto ten vendelo nun lado como noutro. Hoxe, Air Galicia... Catástrofes aéreas. Elegancia. Violencia. Humor inteligente. Espectáculo. Non lo perdas. As viaxes. Só dendo optimismo e a confianza nas xentes deste país podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública. Semana tras semana, os concursantes da casa vanse facendo pouco a pouco a súa vida mentras botan de menos as comodidades do presente. Ai, no por eso, que me dera sair un día daqui a por ir a Coruña. Ir ao Avanza, a Coruña. Carallo, que pouco pides a Coruña ni máis ni menos. Si, home, si. Va, mira, chegas antes a Berlín nun vuelo deses baratos que a Coruña en coche de liña. Non me falas de Berlín. Ai, moito teño bailado Acid House en Berlín, moito. Eses tempos acabaron, amiga. Agora temos que botar aquí todo a Bran aguantando gaitas. Si, non hai unha maldita festa rei, foi. Todo é pachanga, téngale, tréngale. Mira que eran escuros eses tempos, que era junta. Sobre todo que fodido era pa un tipo moderno como a min, E vas a unha festa, non hai unha maldita máquina de 3D. Tú dades esos copetillos que non lle podes sacar un olla calquera sen tirar mal, E total, tócache un mecheriño de nada ou un peluche, mira que che toca. E os turistas que viñan a Santiago, nada de vir en Ryanair como na 2007, que va andando, peregrinando os tipos, Mas eso non é miseria que viña Dios e o vexo. Eu quero volver outra vez ao 2007, ao avance, a tecnología. Por non ter non tiñamos nin televisión por cable, é o máis básico que hai. Non podemos ver as novas temporadas e os novos capítulos das nosas series favoritas. Acordaste, cando víamos as viúvas. Que chispa tiñan as tipas. O bueno. pasa que eso acaba aburrindo, non me digas por qué, pero... Oiches, tipo número 7 esa taberna. A tía Calceta. Taberna e calceta. Un resumo do que eran aqueles tempos escuros na Galicia de hai moito tempo. A semana que ven, unha nova entrega de A Casa de 2006. Oiches, agora que falou o payaso deste de taberna, creo que vou ir un momento á leira de atrás a char un pouco. E o que vai ser a taberna, borracho? Que eu? Pero ti, que pensas que vou emborrachar, xogar a partida, ver o Madrid e fumar porros? Que mal, eu que xa unha desconfiada, como a tua nai. Que ben fixen matala, carai. Isto está ben, Como se atopa vostede? Ben, grazas. Espero que estea mellor o dedo do pé. O dedo do pé? Moito me gusta a min a xente con sentido de humor. Pero por que diso, home? Non me operaron o dedo gordo do pé? O dedo gordo do pé. Mire que é vostede simpático, A ver, home, eu nomás que quero saber se está ben ou non está ben o dedo. O dedo, deixeme ver un momento. A ver. Aquí está. Pois efectivamente, aquí pon que vostede viña para ser operado do dedo gordo do pé. Home, claro, eso xa sei, é logo que me fixaron vostedes. Pois verá, houve un pequeno erro. Que pasou? Fixémoslle algo diferente. O que? A vostede gustanlle os peitos das mulleres? Home, encantanme, pero que ten que ver eso agora?
Pois leva vostede postos 2 peitos que son unha auténtica maravilla. Ai, pero isto que é? Iso é unha obra de arte. Se me permite dicirlo, quédanlle pero que moi ben. Xa que daí, home, de por ir a un polvo. É que son unha tentación. Xa, home, xa, pero a mí non me apetece levar peitos, comprende? Pero se iso é o máis normal do mundo, eu mesmo pensei en poñerme uns peitos. Para tocalos cando quixera, pero logo boteime atrás, non sei por qué. Xa, home, si, pero non se decata de que agora ninguna muller se vai fixar en min. Non se preocupe por iso, ademais de peitos, fixemos un cambio de sexo completo. Agora vostede é unha muller. Ai, xa, pero mira o que me fixaron aquí, isto por riba peludo. Peluda, pero moi atractiva. Bueno, en fin, eu vou operar un home dun dedo gordo do pé. Marcho. O do dedo gordo do pé era vostede. Iso quere dicir que eu teño a tarde libre, periquita. Podemos ir dar unha volta. Home, eu ia de boa gana, o que pasa é que me doi tanto o dedo gordo do pé. O dedo gordo do pé, iso operámolo e queda como novo. Ai, si, óperas. Pois logo, dame un bico. ¡Se vai! ¡Adiante! Desde que llegas pillado vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando. ¿Qué pasa, amigo? Moi contento, vexo. Home, hoxe estou cantando desde que me levantei pola mañán. Pois a mí non me gusta nada cantar, non canto desde que fixen de monaguillo. Que me di, vostede foi monaguillo? Sí. Que vida tan interesante. Pero estou seguro de que vostede non veu aquí para falar da miña vida, así que... Certamente. Atenda, porque hoxe trae unha idea brillante. Pois canto antes empece, antes chegamos á tontería esa de andar todos en pelotas. Non se mediante, abogado, non se mediante. Atenda. Concurso a nivel europeo. Sí. Bueno, poderíamos tamén meter os judíos. E todos eses países pobres, como Estonia, Letonia, Estontonia, eses que están de Rusia para cá. Que? Un concurso? Sí. Pero que terían que facer os concursantes? Cantar unha canción, simple e redondo. Iso sí. Despois os do xurado terían que votar ao país veciño, independientemente do resultado da canción, fose bo ou malo. Original, non? Que quere que lle diga? A verdade por dura que sexa. Pois é unha tontería, porque todo iso xa está inventado. Chámase Festival de Eurovisión. Pero vamos a ver, non é exactamente igual, eh? Non, porque na miña idea de concurso, ollo, todo o mundo, isto inclúe os concursantes, as orquestas, sí, o xurado, incluso o público, todos, e cando digo todos, irían en pelotas. Agárrame ese figuillo. É a idea máis brillante que escoitei na miña vida. Din que non. Ti te imaginas todos eses cantantes transexuais en pelotas? Home, miña nai non sabe un pa donde mirar primeiro. para os transexuais, home, eu miraría para... Onde? Pois sí, a verdade é que... É fácil para onde mirar, non? Aí está o éxito. Nunca coñecín unha persoa máis malvada na miña vida, e mira que eu coñecín xente mala. Pois a min, cando me mirase de arriba abaixo, talmente me pon a tremer, meu fillo. Mirade eu como estou. Todos os peliños de punta. Pois non sei, a verdade a mí non me parece tan mala. Mercedes Peón, esa sí que me dá medo, pero... Non, está moito peor. É que ten algo terrible na mirada. E as cousas que di, e as cousas que fai. É a tipa máis malvada da terra, estou convencido. O que pasa é que tedes moi bo corazón. Vos non estades afeitos a tratar con xente olvidada. Bueno, aí tamén ten razón, Que a mí todo o mundo me parece xente boa. Bueno, quitando a Churchill, esa era torcida como un castrón. Pero é que o nome xa acojona, Lady Di. Sei que non estaba bo o postre. Bueno, muller, sabes que pasa? Co pudín con tantas pasas e con ese xarope de menta todo por riba e ese couso que lle botaches e a nata fais algo dulce de Ai, que delicado eres, Adolfiño. Home, desculpe, e non se moleste, pero é que xa os ingleses nunca tiveron moito talento para da cociña. Sen embargo, aí ao lado na tratoría de Pinochet... Pero ti que dis, mamalón? Que dis? Que che vou meter 2 patadas nos dentes que vas comer o pudín e me lo plato, Veña, dache! Remata esa que non inciden nin as migallas,
¡Qué encantadora! ¡Qué dominadora! ¡Estuve enamorado! Está mal da cabeza. ¿Qué significa pode estar? Cala a boca, que non vai volver. Quero ver eses pratos limpos cando volva, Azafata, sí? Desculpe, mire. Sí. É que o avión leva movéndose xa hai máis dunha hora. E digo, é que hai algún problema? No, non pasa nada, cabaleiro. É normal nestes voos regulares. Estamos sobrevoando unha zoa de turbulencias. Estamos sobre la LIN, non pasa nada, ¿eh? Miren, para que vostedes estean tranquilos, voylles a regalar un zume gratis. Collano vostedes ali detrás. Ala, no carrito, e champán, e caviar, o que queiran. Sorte, sorte. Salte xa, papata, non quero tempo. Ai, comandante, pero non podo deixar aquí esta xente toda empantonada. Teño que facer algo por iles. Voylles a lixeirar o peso. Mire, señora, non lle importa que eu llegar deste colar tan precioso que leva? Ai, non tens que amable. Ai, ten. Ala, a pasalo ben. Que seguro que vos collo guindastre. Mira, eu... Dirás que me preocupo en exceso e que son exagerada, pero a mí isto empeza a cheirar mal, Muller, ti tranquila. Mira, mentres non vexas que a tripulación se pon nerviosa, non hai de que preocuparse. E xa viches a Zapata, marchou do máis tranquila. Ai, sí, eso, sí. Autoridade moral en este aspecto, porque muy buenas, señores, ¿qué? ¿Cómo estamos? Aquí como señores, ¿no? Que es lo que somos, claro que sí, ¿eh, Cari? Bueno, tú cállate y ojo para donde miras, ¿vale? Vamos a ver, yo lo que me quiero plantear es la siguiente cuestión. Los turistas que venimos de la capital no somos extranjeros, señores, no somos extranjeros, aunque a algunos les duela. Así que lo que yo digo es que nos deberían hacer una rebajita. Que es lo que yo me pregunto. A ver, ¿por qué a mí no me han hecho una rebajita? O non foron capaces de facelo ou non o quixeron facer. Ya salió el barbita con la retranca de los cojones. Pero, macho, es que tú cada vez que hablas tienes que salir con ese... ¿Pero dónde está el gafitas que me gusta a mí, hombre? Ah, señor, vamos a ver una cuestión. Respóndame usted con toda sinceridad. Si no venimos los de Madrid a comernos los percebes, ¿quién se los va a comer? Porque digo yo, ¿cuántos gallegos hay que puedan pagarse un kilo de percebe? Máis de 750.000 galegos. Joder, macho, y luego dicen que están atrasados, coño. No, Barbita, tú cállate mejor. Cállate que cada vez que hablas se le hace un cortocircuito en las neuronas. Bueno, que quiera hablar, pues habla, hombre. A ver, di algo, habla. España está a punto de romper. Ahí la ha dado, macho. ¿Tú lo has oído, Cari? Que España está a punto de romperse. Si lo dice el Barbita, que va a misa eso, ¿eh? Así que venga, ya se lo puedes ir diciendo al rojo de tu padre, que siempre me estáis llevando a la contraria. Venga, y vámonos ya, que me tienes calentito, oye, que me tienes la cabeza como un moco. Calladita, por favor. ¡Ay, Galicia! Arrea! Aquí non me arrote la cabeza arriba, que era moi altísima para escotare. Non hai quen entra aquí. Arrea, verdando rabo como un lajarto. Mira, son aquí os nosos sitios. Sí. Please, sit. Pisque, xa queres mixar outra vez. Ai, que burriña es. Please, es sentarse en inglés. Imos a Londres a ver a que saber idioma. Senta dunha vez, anda. Ándate. Que non sei inglés, pero me de entender ainda que xa por gestos. Que sí, que tier moito de gestos, se ben tenteu. Ai, que cortés, vivo. Ainda que ter suerte que os ingleses son moito de perversións sexuais. Arrea, pero mira, que non sei a tripulación, pero vou che unha cousa. Teño moitas ganas de facer unha reproducción sexual. Quen eres, mi madre? Eu que teño ganas, sabes de que? De perder de vista aos galegos, que estamos deles hasta aquí. A ver se cos ingleses nos vai un pouco mellor con iso das perversións. Arrea, ti desde que bicho beca un trastornoute, miña filla. Ai, filla. Por eso. Ai, pues que como que aquí. Sorry, but I think this is my seat. O que? Arrea, que mala señal, parece que estou vendo a enterrador diante miña. Sácate de aí. Testículo de Jehová. Jala, que estiven con as perversións, xa va de joder, nena, non te preocupes. Ti que queres? Que queres, cara? Que pensaba ese que viña? Que se vai meter con dúas mulleres indefensas ese mono.
Mira que che dixo. I love very much this country. Ai, que don de len. Pa que vexa, mira unha cousiña. É dicirme ti que estes homes non se moven nunca. Non se move, faja lo que fajas. É como meu Paco na cama, oiches. Regla, isto non me dá Paco. Sabes que non lo aturo, miña filla. Anda. Non me gusta eso. Pois xa que che digo. Que? Voulle tocar. A ver se se move ou non se move. Non abuses, Viboriña. Se estou a abusar, non sei que che digo. Anda, sale, que tamén lle toco. A ver, que fai. Ai, pois mira. Non está mal, Non se move. A generación que deu. Non se move. Pois xa se podía mover, que xa me empeza a enche o ollo. Machote. Non me gusta, E digoche unha cousa. En peores plazas tenemos toreado. Ai, eso sí. Pois mira, miña nai, sabes que facía para asustar os lobos? Que? Vouche dicir, voulle facer aí xa como hai que das empanado. Viboriña ten coidado a ver se vamos ter un conflito internacional. Non que o facía miña nai para espantar os lobos é unha técnica maravillosa. Mira! Hostia! Carallo, Vibora que me do colleu, parece que veo ao lobo. Para muller será os lobos. Te operaches, Compañeiras e compañeiros, a loita continúa con os rumbeiros independentistas. Sementarei, loguiño de Craleón, encanto no pomo medre, hai un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de Craleón, encanto no pomo medre, hai un meniño, un bello e un cantar. Unha cousa. Que pasa, Roy? Que pasa agora? Hai unha cousa que non entendo ben. A ver, a letra di encanto nun pobo medre un meniño, un vello e un cantar. É que medre un meniño vale, pero un vello, como vai medrar un vello? Eu que sei, Roy, eu que sei, será unha licenza poética, digo eu, como eu que sei como medra un vello. Medrará internamente, espiritualmente, eu que sei como medra un vello. Claro, tamén di que medra un cantar, como vai medrar un cantar? Aí está, como vai medrar un cantar. Home, o cantar pode medrar, engadeslle un par de compases e xa medrou o cantar. Pero un vello... Conta. Eu non aturo este revisionismo, Eu, acabades comigo, De verdade, Era me ben mellor morrer, Era me ben mellor morrer, eu non sei que... Non marches, Brais. E ti? Va que te tens que dicir nada do vello, xa sabes como é. De seguido, un sketch clásico. Costoia, ves patinar? Que va, non podo, Betty. Algo que che pasa? É que teño un problema moi grande, Betty. De verdade, non podo ir. Pero que problema? Contame que somos coleguitas, non? Para eso estamos, conta, dixo. Xa, pero é que é unha cousa moi íntima, Betty. Conta separante en triunfo. Que va, moito peor, moito peor. Pero que é iso? Pero non me asustes, neno, que é? Que che pasa? Cantan máis pelotas. Buah, Costoia! Parece que non andas na higiene. Ti tes vida na casa? Pois ponos a remollo. Que va, non é por iso, muller. É que me cantan de verdade. Como? Pero que desfase, non? Que? Quero lo ver? Sí. Mira, aí vai, Uau, que flipe, neno! Pero que movida! Xa, é unha movida chunga, é que me bañei na ría do Burgo e agora parece un monstro mutante aí. Uau, flipe, foi outra vez, Aí vai. É un rollo raro, verdad? Ben, que desfase, estou flipando. E non sabes tocar ningún tema, ou algo? Que? Bueno, sei tocar un pouquichiño dun tema aí dos Sete Magníficos. Toco un pouco. Sí, non me sabe nada, pero dalle. Aí vai, mira. Está guai! Parece esta pantalla. Guai, está moi guai. Quero ver outra vez. Sí, dalle. Bueno, xa, mola, no, pero eu creo que deberías ir médico, que? Crees? Sí, non? O seguinte. Bos días, doutor. Bos días. Senta, rapaz. Non, prefiro quedar de pé. Como queiras. A ver, que é o que che doe? Non, se doer non me doe nada, pero... Entón a que ves o médico. É que, vamos, que xa sabe que... Bom, que aquí abaixo, que as cousas me fanme cousas. Xa, home, xa, entendo. Iso é normal. A túa idade, o corpo experimenta cambios. É unha cousa totalmente natural, Seguro? Claro, iso é a pubertade. Eu, cos teus anos, pasei polo mesmo. Pero non te preocupes, xa che pasará, Buah, pois non sabe o peso que me quita de enriba, doutor? Moi ben. Que foi iso?
A pubertade. Como que a pubertade? Iso foi un bucinazo. Non, vamos, foron que aquí... Os teus... Que bárbaro! Pero non me dixo que era unha cousa normal. Faino outra vez. Nunca tal min. Ala, pasa aí detrás do biombo e vai sacando os pantalóns. Vouche facer unha revisión, Non me asuste, doutor. Nada, tranquilo, ti vai para aí e saca os pantalóns. Isto promete, E sabes tocar algo? Bueno, sei tocar esta de... Que prodixio, Pero, como fas? Bueno, é moi sencilliño. Eu o que fago é coller moita forza, moito aire e facer moita forza nas pelotas. Nas pelotas, pero eu non atopo ningunha explicación científica. Ciencia non ten ningunha. Isto pode facer calquera, Eu tamén. Claro. Non sei. Home, por probar. Claro, mellor... Sí, fíxeno, as miñas tamén cantan. Isto é increíble. Claro, todos os humanos temos un don divino que está sen explorar. Esa é a explicación. Es consciente do que acabamos de conseguir, rapaz? E ademais, as pelotas é un instrumento facilísimo de tocar, Todo o mundo sabe, mire. É máis fácil de tocar que o pandeiro. Moito máis. Mas está ben. Abonda, que cousa máis soez. Que é impresionante, Impresionante nada, é unha porcallada. O que pasa é que vostede se avergoña do seu corpo. O rapaz ten razón, o corpo é un instrumento cheo de posibilidades. Mire. Abonda xa. Este sketch non ten graza ninguna. Aí está equivocado. Este non é un sketch. Isto está pasando de verdade. O que me faltaba. É verdade, isto está pasando de verdade. Isto pode facer todo o mundo. O único que hai que facer é desexalo con moita forza. Está desde coño, Sí, non? desde o fondo da alma, con corazón. Eu tamén. Sí. Claro. Baites. Nunca me pasara por machín que isto fose posible. Pois é posible. E debería intentalo todo o mundo. Sí, ten razón. Pois veña, intentémolo todos, Galicia. Collede aire, apretade forte, e xa veredes como a música vos sae do fondo da alma. Con pelotas. Tentámolo cun paso doble. A mí, Utiliza uns métodos un tanto antigos, pero non se pode negar o resultado. Impresionante! Había moito tempo que non se vía algo así nos campos de Europa. Vexamos a repetición. Espectacular! Eso debe doer. Faise a vida costa arriba, non se queixe. E oro ten Alfredo, o desequilibrado. Un xarrón para súa nai. Xa sei, creo que teño aceitado. Ainda que, pensando mellor, creo que teño un que vai ser perfecto. Que lle parece? Cristal de Bohemia. Un pouco delicado, moi frágil, Ainda que pensando mellor se cadra é demasiado kitsch. Sí, pode ser que algo clásico, pero non tanto, non? Xa sei, sí, xa sei. Sí. Voilà. Que lle parece? Africano. Pan de ouro, cor ébano. Precioso. Pero se cadra para un salón con pouca luz, pode que non sexa o indicado. Agora sí, creo que teño perfecto. Que me dices? Sí, fantástico. Espere, creo que hai un complemento. Creo que hai un complemento perfecto e outro de menor tamaño. No, está esgotado, vendémolo. Vaya, vexo que están vostede os tres. Pero haberá que escoller.
ese mesmo. Moi atirada. No, por favor. No, déxeme a min que son un especialista, Este material é moi delicado. Preferimos que os clientes non toquen os arroz mentes non estean embalados. Pero que fixo vostede? Non me dixen que non tocase os arroz. Non me fagas, por favor, non me toque. Por lo menos ese era barato, pero estes custan un ollo da cara. Márcheme da tenda, por favor, non márcheme da tenda. Márcheme da tenda, venga, empeza así, empezamos ben o día. Veña, home, por favor. Que xente máis insensible. Poden tratar cousas delicadas, cousas finas e de bo gusto. Que noxo. Cago en tal. Non sei que cando o día se torce, tórcese non hai costumbre. Ai, Lalelo! Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Moi buenos días, Dios e la Virgen. Dixéronme que sabe vostede moitos cantares galego. Iso é certo? É quen yo dixo? Pois dixomo alguén. É quen é alguén? Iso que pouco importa, non, Manuela? Pouco lle importará a usted, pero a min, mira, a miña vida privada non está en vida pública, Xa yo dixo a usted na cara, a min ven aquí usted e dime eso e dime nombres e apellidos. Mire, se lle foi con ese conto un amigo meu daqui, que foi amigo, non dejo, non tiene por que decir que non foi, un amigo que lle chaman José da Revolta, vai a decir a usted que vai a cobrar a súa vida, porque ele xa está separado porque é moi boa persona, que se fora mala persona, entón xa estaba metido no cementerio, Mira, ele gobernou a miña vida, meteuse comigo, fíxome canta sabía, hasta tivemos unha vez un jaleo por unha abeja, que eu plantei unha abeja, como planta calquera, pero non deixou a separación, e agora queremos meter o tractor polo medio, o tractor non pasa, que faga, agora corta a miña liar todo de pinos, non teño por qué, entende? Eu estou moi contenta aquí, e ele xa está separado porque xa non hai quen o que ir, e a muller é peor que ele, pois lle digo unha cousa toda, é peor ela que ele, bastante peor. Ela? Pero quen é ela, Manuela? Ela, xa todo mundo sabe quen é ela xa está sola aí como un can, estuvo na Iciña morando nese hospital aí en Santiago, boa canalla dura como un corno que lle queda algunha sacha na cabeza, para levala para outro barrio, pero estuvo ali sola 15 días, non houbo quen lle levar unhas flores, non houbo quen lle levar un bombón, nin nada, nin un chocolate, miña filla, estuvo ali boa cas enfermeras, son moi atentas, atenden moi ben, gracias a Dios, porque eu tamén estuve que tomei o pasqueino daqui, entón eu fun ali e dixen, mire, atendedme ben, pero a mí non va a feñer toda a verme, e as miñas compañeiras, eu teño moitas amigas aquí pola parroquia, pero el nada, ela está soliña como un can, que non hai que mire por ela, xa está separada, ela tamén chupaba, que lle daba o viño de cartón, ese viño de cartón, métese que todo química, reventa un do peito, e ela agora está sola como un can. Mire, voulle decir unha cousa, usted a mí non me villa con contra nada, eu aquí dixo públicamente, dixo para que se sepan os nombres na televisión, que se me oiga ben, que se me oiga ben, que se me oiga na televisión, tiro matendas, tira xa a mí aquí falando sola como un espeto. Bueno, rapaciña, que día sale isto que eu quero gravar eu que teño un vídeo fenomenal? Hai que dar, Gustavo. Sí. Apártate, faime caso, vai te toca, apártate, o me xoxa, faime caso, vai te toca, apártate, o me xoxa, corazón de verán en prima. Aí vou, aquí. Aí, que estoy. Aí está. Chichi. ¿Qué? ¿Qué pasa? ¡Pum! ¿Qué? Aguanta, Gustavo. Espera. Aquí, Gustavo. ¿Qué? ¡Qué guay, Gustavo! ¡Cómo va la cultura urbana! Non, home, non, tranquilo por aí, home, non. Tranquilo, non, está todo en regla, home, todo baixo control, ok? Veña, que veño o inspector cando que, home. Veña, chao, te lo guiño, Deica, chao, xa non me, chao. Cago en tal, tan cagados con medo, Non sabes tirar, macho. Hai que dicir que ven un inspector de Bruselas e polso o concello inteiro a tremer. Cago en tal. Pero que terán os inspectores europeos, home? Non serán xente como a nós? Non, pasa que non entenden duralita, nin se emocionan co ladrillo vista. Son de outra cultura, home. Home, iso sí, pero digo eu que tamén haberá cousas que compartamos, non? Iso casi seguro. Que carai, somos todos europeos. Bueno, algúns máis europeos que outros. Vale, o caso que vai vir o inspector
E hai que tratalo ben para que non meta os fociños onde non debe. Vaya, que o hai que tratar como se en vez de ser inspector de Bruxelas fose inspector da Xunta. Que Nicolás, ai, sen diferenzas, estilo europeo, sen fronteiras, como se fósemos todos ciudadanos dunha mesma patria. Vaya, coco joallas. Entra aí, aquí. Vaya el tipo que tan postas a que abro 4 noces nunha sentada. E vai pon as noces e vai e abriu as 4 noces de pan. Mira que son vostedes simpáticos, son ben simpáticos. Sí, simpáticos e xenerosos, que este licor café costa un ollo da cara. Agora, eu que digo, polos amigos, que faga falta. Pois eso mesmo, a brindar polos amigos. Polos amigos. Salud. Bueno, agora, se son tan amables, quero que me dean todas as memorias dos materiais que están utilizando pola costa nas súas construcións. Queres levar as memorias? Pero en que quedamos? Non éramos amigos. Amigos, sí, pero a vaquiña polo que vale. A vaquiña polo que vale. E che ben certo que son de outra cultura. Parecía que hoxe todo ia ben, que non tería que comparecer ante todos vostedes para lamentarme por un deses chistes de mal gusto impropios deste tempo que estamos a vivir. Pero non, estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexa. O teu avó quería que te entregara algo cando tiveras bastante sensatez para recibilo. Pero voucho dar agora, porque se espero a que madures non cho vou poder dar nunca. O teu avó e máis eu marchamos a África a facer fortuna e rematamos de mercenarios nunha guerra. Había guerras en África. Que movida, nunca o pensara. Non, nin nós tampouco. O teu avó guardou ese regalo nun lugar onde ninguén o atopara xamais, onde ninguén mirara nunca. Un lugar moi íntimo. Sabes cal é ese sitio? Non. O cu. E que regalo era? Este reloxo de area. Que de area? Un reloxo. Serve para saber a hora que é. Como mola. Non seas idiota. Ás veces facía o pino para que a area non deixara de caer. Cando pensábamos que o teu avó estaba sendo vixiado, encargábame eu da súa custodia. Tive meses no interior do meu corpo. Ti non sabes o que é vivir con isto dentro. Sabes cales foron as últimas palabras do teu avó? Dixo: entrégalle este reloxo ao meu neto. E eu fagoche entrega disto. Agora, lévao con orgullo. Ai, señor Raposo, o amargo licor do noso sangue é agora o seu botellón. Espero que saiba respetar a memoria do seu avó. É que o reloj estaba cheo de area por dentro. Por favor. Cando xa todos pensábamos que estes chistes fáciles estaban desterrados desta nosa canle para sempre, tivemos que aturalos unha vez máis. Que vergonza, que despropósito. Ata a semana que ven.
Quero ver os platos limpos cando manda, Sí. Irían en pelotas. Agárrame ese piguillo. Tío imbécil. Mamma mia, que é unha dictadora de Carlos! Se ainda por riba peludo. Que tes ganas de mexar xa? Ai, que burriña é, pareces tonta de todo. Vai a cámara, teño que mirar eu aquí, que todo eu non sei para cá teño. Please, sit! Viste que? Sei que tes ganas de mexar.